Persoal da Fundación Amigos de Galicia desprazouse esta mañá a Boiro para recoller ao redor dunhas 4 toneladas de tapóns de plástico. O material estaba almacenado na antiga unitaria de Cespón, hoxe convertida en local social. Unhas instalacións cedidas polo Concello á Asociación Callejeros Barbanza, que foi quen se encargou da recollida dos tapóns na comarca. Nos dedicámonos á recollida nesta zona do Barbanza, que abarca Rianxo, Boiro, Pobra e Ribeira. O fin deles este ano, como o ano pasado, é destinado para a Fundación Amigos de Galicia. Dende a asociación, que habitualmente traballa na atención dos casos de abandono de animais na comarca, destácase a colaboración cidadá. Nos, fai un par de anos, decidimos facernos cargo do Banco de Tapóns do Barbanza, que iba a cerrar, entonces nos retomamos a súa labor. E animar sempre que, sobre todo na rexiclace, máis que nada tamén o que pedimos dende a nosa asociación e outras, máis xente que se implique, voluntariado, axudar na recollida, na selección, un pouquiño todo eso. Neste caso, os tapóns recollidos irán para cubrir sesións de quinoterapia durante 6 meses en favor da nena ourensá Alexia, de apenas 2 anos de idade, que padece parálise cerebral infantil bilateral e tamén epilepsia.